Kikoriki. Hai algúns que teñen sorte. Teñen grandes habilidades. Ver a través das paredes, mover obxetos cunha ollada. É inxusto, terriblemente inxusto. Eu creo que son unha rapaza extraordinaria, pero non teño habilidades extraordinarias, non sei que podo facer. Pobre de min, que mala sorte. Estáse queimando algo. O Don. Estupendo! Isto é un milagre, un fenómeno descoñecido da natureza. Pinky, es extraordinaria. Quen? Unha personalidade con habilidades extraordinarias. Oi, Pinky, estiven a buscarte por todas as partes e aquí estás. A ver, que me dis? Por que non imos xogar xuntos ás randeiras? Non podo. Por que non? Ai, non preguntes, non o entenderías. Nós, os extra... En resumo, as personalidades con habilidades extraordinarias somos moi difíciles de comprender. Somos extremadamente extraordinarias. ¡Y ya! Sempre igual. Cando estás preparada para salvar o mundo, non hai ningunha ameaza. A ver, que diaños pasa aquí? Ai, cae unha árbore. Ai, Sí, foi na tormenta da noite pasada. Ajá, veña, apartádevos. Ñam, ñum, ñim, ñim, ya. Xa está. Vaya, biches iso. moitas grazas, Pinky. Jumpy! Por que escapades? Só intentaba axudar. Vimos máis tarde. Ata logo. Cando non teñas tanta electricidade. Oh. Barry, que pasa? Pinky, xo sei. Se necesitas algo, colleo ti mesma. Queres unhas sandías? Non necesito nada. Cálmate, amodiño, cálmate. Por que todos escapades de min? Elduk, que levas posto? Un traxe especial que non conduza a electricidade. Así estarei completamente a salvo. Vamos. Mira, fixen outro exactamente igual para ti.
Suponse que teño que levalo sempre posto. Por suposto que non só cando saias ou cando alguén te vai a visitar. Cando estea soa non é necesario que o leves. Non necesito un traxe especial. Non necesito ninguén. Ai. Pensaba que cando tes habilidades extraordinarias estás rodeada de amigos, pero é xusto ao contrario. Suponse que tes que poñer unha especie de traxe especial se aprendera a tecer. Ai. Ola, son eu, Fluff. Perdoa por vir sen que me invitaras, pero aquí tes. Fluff é moi bonito. Meu padre, manqueite. Sinto moito. Non, muller, estou ben, non te preocupes. Resultoume incluso bastante agradable.